Eu son Eva Agra, alias Comorevi. Son ilustradora, muralista e docente artística. Vin a residencia e a verdade é que me parece unha boa oportunidade para experimentar con un medio co que non había experimentado antes, non traballar antes banda deseñada, de xeito profesional. Me parece unha boa oportunidade para poder facer algo máis pequeniño, para poder abordar as diferentes fases deste formato que ten moitas cousas, non? Decidín afondar na historia de Ponteareas. Eu, sendo de Santiago, realmente non tiña coñecemento daqui, entón estive investigando antes de vir e sí que estou interesada moito en contar a historia do pasado, non? Neste caso, mitoloxía, a cultura castrexa tamén. Entón, enfoqueime no Castro de Troña, non? En concreto, que sí que é un bo exemplo de restos arqueolóxicos, está moi ben conservado. Decidín facer como unha mistura entre realidade e fantasía, entón conta a historia dunha nena, Catuxa, de 9 anos, que ven ao pobo a pasar o verán cos seus avós. Non ten internet, nin están as súas amigas e amigos, e se aburre moito, entonces o que fai é, seu avó conta historias, cousas fantásticas de que pasaban no castro, pero ela, como xa ten 9 anos, di, eu xa son maior, pero en realidad se las cree un pouco. E co aburrimento e coa excusa de contarlle esas historias tamén ao seu avó de volta, vai ao castro a investigar. Resulta que hai unha treboada e todo queda patas arriba e atopa a entrada ao castro, unha entrada secreta. Atopa un obxecto, coa casualidade de que ao tocalo recibe a memoria dunha nena que non é ela, unha nena do castro. E un pouco se crea esa relación entre avó, entre nena, recuperar un pouco a historia de antes, respecto á natureza, aos animais, seguir conservando a memoria histórica colectiva, non? A miña intención é, nalgún momento, publicalo de algún xeito. Non me esperaba algo tan bo, sinceramente. Está todo moi ben acondicionado, todo moi cómodo, todo moi novo, moito mellor do que pensaba. Xa tiña como unhas boas expectativas, non? O de compartir espazo e tempo con outros profesionais de outras disciplinas e ter todas estas actividades xa me motivaba, pero a verdade é que non sei se é habitual, pero me tocaron unhas compañeiras cas que estou tendo moito bo feedback e feeling, e a verdade é que estou moi contenta. Non, si, me parece totalmente recomendable.